Ademais de ser escritora e profesora, tamén foi violinista e queremos contarvos brevemente como comezou a súa historia de amizade co violín. Unha tarde, a pequena Luisa agardaba a chegada de algo moi especial. O seu avó asomouse á porta con un paquete baixo o brazo. O corazón de Luisa comezou a batirlle moi forte e cando comezou a abrir aquel estoxo de pel negra, un olor de abello invadiu a habitación e puido ver que o seu desexo se fixera realidade. Un violín! Colleuno e levou por primeira vez na corda máis fina co seu dedo mindre. Sentiuse un son moi alto. Puxo a cera as sendas do pequeno arco e fretouno contra as cordas. O violín laíuse como se era rodado no suelo. Moito tería que practicar para chegar a tocar como os músicos do tocadiscos. Dende aquel día, Luisa e o seu violín fixéronse inseparables e con el xogou a cantar historias e poñer cores musicais por cada lugar polo que pasase. Hoxe non podemos ter a Luisa, pero temos compañeiras que, como ela, teñen un gran amigo que é o violín, como se fosen as nosas Luisas Miranda. A continuación, escoitaredes a Lía, Irene, Vera, Emma e Alma interpretarnos unhas pequenas obras musicais que esperemos que vos gusten. Pedimosvos que escoitedes con atención e aplaudades moito cando remate. Fixen na cara. Eu chamo Vicente e vou a tocar café con hielo. No pasa nada. Lía, ahora le toca a Lía. Lía maracuyá. Imagínate para la de maracuyá.